Guerrilleiro da patria soballada, famenta de verdade de vasoira. A túa palabra anuncia mañas loiras e colleitas de luz na madrugada. Ti tiñas primaveiras lembradoiras e da vida fixeches dura espada pra loitar pola patria camarada que silencio sentí nas corredoiras. Unha terra de nós era o teu norte, un pobo traballador ledo e varil. Unha conciencia di valerte forte e abatiute unha bala cegueril. E nós que choramos a tua morte empuñaremos tamén o teu fusil pra loitar pola patria camarada que silencio sentí nas corredoiras. Guerrilleiro da patria soballada, famenta de verdade de vasoira. A túa palabra anuncia mañas loiras e colleitas de luz na madrugada. Que nos di a Constitución Española de 1978? Pois, entre outras cousas, dinos o seguinte. Primeiro, dinos que as galegas e os galegos somos súbditos e súbditas do rei de España, que ele é o chefe de Estado e que quen cuestionar esta relación de poder receberá o seu castigo. E se non, preguntade aos compañeiros Tiago e Álex que vos conten a cuantos hai ter opinión propia sobre este elemento. Galiza non ten rei, República Galega. Galiza non ten rei, República Galega. Dinos que as traballadoras e os traballadores temos que vender a nosa forza de traballo aos patróns, que eles poden acumular riqueza e capital en cuanto nós o único que acumulamos é miseria, que temos que vender o noso suor porque teñen direito á propiedade privada, a comprar e vender todo o que eles quixeren, incluídos os medios de produción dos que depende toda a sociedade. E terceiro, dinos que Galiza é unha rexión de España, iso di a Constitución Española, que carecemos de capacidade para decidirmos o noso futuro por nós propias, que a soberanía nacional iso é unha cousa reservada aos españois e que se non gostamos disto teremos que vérnolas co seu exército. Galiza, Ceibe! Poder popular! Galiza, Ceibe! Poder popular! Pasaron 32 anos, menos 2 días, desde aquela. 32 anos, compañeras e compañeiros. A maior parte, ou boa parte de quen estamos aquí hoxe, xa non é que non votáramos nese referéndum, é que nen sequer nacéramos. A mí non me preguntaron sobre a miña opinión sobre a Constitución Española e quizá fixeron ben, porque se tivesen preguntado xa sabedes o que responderíamos. Responderíamos que esta Constitución non nos serve, que non queremos ser súbditos do rei que nomeou Franco, que non queremos capitalismo nen libre mercado, e responderíamos por enésima vez que non queremos autonomía, que o que queremos é a independencia nacional. Isto deste xeito xa non sorprende tanto os esforzos do regime por vendernos as bondades desa democracia que non é tal, que non é máis do que a ditadura da burguesía sustentada no sometimento dos povos e na exploración das mulleres. Mas o que si sorprende, o que non pode deixar de facernos ferver o sangue, é o descaro con que aqueles que se autoproclaman defensores dos nosos intereses defenden, xustifican ou, cuando menos, toleran semellante aberrazón. Non podemos deixar de denunciar o nefasto papel histórico dun regionalismo que transitou da negativa a aceitar as imposicións da restauración borbónica a aceitar como inevitável o actual cuadro xurídico-político e reducir as aspiracións emancipadoras do noso povo a unha burda caricatura, que abandonou un programa transformador para abrazar a perversa lóxica do peso en Madrid, do Estatuto de Nazón e da foto sorridente xunto a Juan Carlos I. Pois, compañeiras e compañeiros,
precisamente é aí onde comeza a nosa responsabilidade como movimento, en devolver ao noso pobo a confianza en que a libertación nacional, a abolición do patriarcado e a construción do socialismo son hoxe tan posíveis como sempre e máis necesarias que nunca. E, sobre todo, que o único camiño para avanzarmos hacia estes obxectivos é a luita organizada das traballadoras e dos traballadores. É unha canción que nos leva acompañando hai moitos anos. É un poema de Celso Emilio Ferreiro que nos invita a reflexionar sobre quen somos e o que queremos, sobre a solidariedade. Hai quen di que nós somos xentes que buscamos capeliñas, somos provincianistas por pretender defender o noso e ser quen somos. Este poema, o poema Irmáus, eu penso que fai unha reflexión poética sobre as raíces das nosas ideas, das ideas daqueles que defendemos que este é un país que este necesita rexirse por si mesmo e que temos que mirarnos a nós mesmos, porque mirándonos a nós mesmos, defendéndonos a nós mesmos, somos solidarios con todos os países do mundo, con todos os povos do mundo que sofren a historia.
che falo, como un irmán che falo. Se sintes en pobreza, se sofres de injustiza, se cheo de rabexa entirras a cobiza do teu peito can. Para ti, chea de forza, vai a miña mão, irmán.